ves arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Unha avespa simpática. Oh, mira para esa grande que ten a pequena redonda a carondela. Parece curto empurrando a súa bola. E a outra máis longa dai é Max a miñoca. Oh, mira, Willy. A señorita Cassandra e os seus pupilos. Ai, sí! Ei, mira para ali. Hai unha grande que zumba. As nubes non zumban. Oh, unha avespa. Pero, parece que vai seguindo a señorita Cassandra. Temos que avisala, pode estar en perigo. Pero pódenos vela a Vespa. E a señorita Cassandra é unha mestra e seguro que sabe valerse. Oh, Maia! Maia! Onde vas? Agarda por mí. Esa avespa vai seguindo a señorita Cassandra e non quere que a vexan, pero que pode querer dela? Axiña ides ser todos colleiteiros de pole. Para coller o pole, tedes vos que inclinar sobre a flor e collédelo todo para leválo á colmea. Intentadio. Por favor, pequenos, non xoguedes co pole. Estabas aquí. Ui! Mira, Que está facendo? É moi extraño. intenta parecer agradable. Estou vendo visións. Vaille facer un agasallo á señorita Cassandra. Se cadra quere ser amigo dela. Que, Vesper? Vas volver á clase de natureza? Que vas facer con ese ramo de flores, Vesper? Iso non é parte do plan. Veña, pequenos, volvemos á colmea. Bulide. Tamén debemos volver nós. Agarda, Ferriti, o xefe. Que, Vesper? Imos descubrir que plan teñen. Fixeche lo que che dixen ou non? Sí, pero quero saber por que me pides que siga esa abella. Chefe, fai cousas raras que non forman parte do plan. Pero... pero eu non fixen nada. Abellas, oírono todo, colledeas! Parvos, non permitades que fuxan, colledeas! Hai que despistalas. Por aquí. Ei, avespas, aquí! Ai. Ai. Ei, que me... Esta vez enganámolos. Ai, non vexo nada. Marchade, rápido! Grazas. Tes que desculpar, é que non te vi. Es un zoupón! Líscala aquí!
Oh, Maia, Willy, xa chegastes. Temos que ter moito cuidado. Hoxe as avespas parecen estar moi activas. Vímolas, teñen un plan. Seguro que están argallando algo malo. As avespas sempre están argallando algo, Maia. Sempre hai que ter cuidado con elas. Señorita Cassandra, pode querer unha avespa ser amiga dunha abella? Oh, pois que eu saiba, iso non ocorreu nunca. Por que o preguntas? Vimos unha avespa que lle quería dar un agasallo. Un agasallo? A min? Sí, era un ramo para unha namorada. E parece que o fixo para vostede. Oh, iso sí que é absurdo. Veña, liscade xa. Teño cousas que facer. Ten cuidado, Maia. É o avesporeiro. Van nos ver. Temos que descubrir cal é o plan secreto de Ferrete. Ímonos meter nunha lea outra vez, Maia. A señorita Cassandra díxonos que tivésemos cuidado. É unha abella precavida, é unha abella viva. Ai, Non terás un chisquiño de medo, verdade? Seguro que nos axuda a Vesper se lle gusta a señorita Cassandra. Maia, é unha avespa. Sí, pero non é unha avespa como as outras. Salvounos de Ferrete. Segue sendo unha avespa. Vamos. Ei! Shh! Vesper! Ah, és ti, abelliña. Que fas aquí? Queremos saber que está argallando Ferrete. Preocúpanos a nosa mestra, a señorita Cassandra. Non vos podo axudar. Sei tanto como a vos. Así? Sí. Grazas. Achus! Achus! É dunha flor de calicanto. As avespas detestamos ese cheiro. Achus! Perdoa, non o sabía. E non tes nin idea do que é o plan. Só sei que Ferrete me pediu que anotase todos os movimentos da señorita Cassandra. Foi cando vin que era tan guapa, intelixente e boa cos rapaces. Sí, tes razón, debe estar en perigo. Temos que entrar. É a única maneira de saber máis. Por aí non podemos entrar, pero hai outra entrada polo outro lado. Este túnel é demasiado estreitiño para que vos siga unha avespa. Vai direitiño á sala do Consello, que é onde Ferrete debe estar explicando o seu plan. Moi ben, vamos. Creo que vou agardar aquí, con Vesper. Ti vas comigo, Willy. Agora que sabemos os movimentos da señorita Cassandra, podemos pasar á segunda parte do meu plan. Imos secuestrar a señorita Cassandra no campo de néctar mañá. Oh, sí, xefe. E despois, imos lles pedir todo o néctar que teñen como rescate. Es un xenio, xefe. Sí, genial. E a ti que che pasa, cerebro da abella? Por que me lanzas bolas de papel? Non che lancei nada. Non me chames cerebro da abella. Lanzachisma, cerebro da abella, boba. Ei, vos, se vos molesto, podedes mo dicir. Sí, xefe. Non, xefe, en absoluto, xefe. Alerta, abellas no niño, aí, detrás de vos, no túnel de ventilación. Axuda, non podo sair. Agarda, axudo teu. Gorda. Separámonos. Un que avise a señorita Cassandra. Colledeo, das abellas encargo meu.
Hei, vos coller! Oh, alerta! Unha vespa! Non, por favor. Non te chegues máis, por favor. Señorita Cassandra corre perigo. Pero, a que te refires? Ten que facerme caso. Rógollo, tenme que creer. É verdade, grazas a Vesper descubrín que Ferret está planeando algo contra vostede, señorita Cassandra. Pensa raptala na pradería durante a lección para pedir todo o néctar que temos como rescate. Ben, está claro que non llo imos permitir. Desculpa o meu receo, Vesper. E grazas. Velo, Willy, ao mellor chegan a ser amigos. Ou se cadra algo máis. Veña, pequenos, volvede á casa. Do pole que collemos encargo meu. Preparadas as catapultas de flor de calicanto, especiais contra vespas. Aí veñen, por ali. Viu, xefe, isto é la soa. Veña, vamos! Hai que dar volta! ¡O aventureiro! Sí, por fin botamos las avispas. Teño que ir vivir noutro avesporeiro na outra banda da pradería. Espero que volvamos vernos. Grazas, Vesper. Será un placer. Ata outro día. Adeus, señorita Cassandra. Non che parece que a señorita Cassandra está un pouco rara? Nin sequera me dixo que fose para a cama. Sí, xa. Querido Willy, é hora de ires para a cama.